Segredos do arquivo. Hoxe viaxaremos á vila de Cambados, onde asistiremos ás tensións e conflictos xerados polo aproveitamento e protección dos recursos mariños da rica ría de Arousa. Bos días. Hoxe imos falar dun conflito que tuvo lugar alá por 1682 en Cambados, entre os mareantes da zona e o conde de Monterrey. En efecto, un expediente que se conserva no Arquivo Reino de Galicia debúllanos os conflictos entre os mareantes de San Tomé do Mar, encabezados por Francisco Fernández, contra o xuiz da vila de Cambados e Alonso da Torre, arrendatario das rendas do conde. Pero, que pasou exactamente? O mar é moi grande para que se pelexen polos seus recursos. Ui, se eso fose tan sinxelo, todo ten dono. En serio? Tamén o mar? Sí, tamén. Nunca viches as parcelas de ameixas de carril? Pois iso, todo ten dono. Vaya. Neste documento, por que se pelexan? Polas ameixas? Non, polas ostras. En serio? Por ostras, no século XVII? Sí, e non vexas como. Como? Pois un día Francisco Fernández estaba a pescar diante das pedras de Lasmos con redes e outros instrumentos onde sempre se pescaran ostras, langostas, centolas, percebes e todo xénero de peixes. Tales cousas pódense pescar nesa zona? Que riqueza! En efecto, por iso, cando os servidores do conde viron o pescar ali, embarcáronse e achegándose noutra barca. Sacáronlle as redes e aparellos que tiñan no mar. Golpeárono, insultárono e prohibíronlle volver a pescar ali se non tiña licenza. Caramba! Sí, tamén o ameazaron de morte e requisáronlle os útiles de pesca, ademais de prender a súa muller e as dos seus mariñeiros. O asunto estáse a poñer feo. Moito. Por iso non dubidaron en demandalos ante a Real Audiencia de Galicia. E que alegaron na súa defensa os servidores do conde? Primeiro, demostraron que o conde ten unha ostreira que está entre os marcos que comezan na xunqueira entre as vilas de Fefiñáns e Cambados. De ali ao marco de Tragobe, de ali a punta de Xestales, Pedras de Galiñeiro, Pedras do Monzón e a San Tomé. Pois sí que teñen claros os marcos. Moi claros. Tamén din que a ostreira seméntase cos ostronciños pequenos para que crezan e convértanse en ostras. Polo que mentres isto sucede, está prohibido entrar nela co rastro. Co rastro? Que é iso? Supoño que é unha arte de pesca. Como ben dis, é unha arte de pesca. É como un anciño que se pasa polo fondo do mar, cunha caixa posterior ou rede onde se recollen os moluscos de todo tipo e tamaño. De aí a importancia de non deixar pescar con esta arte antes de que as ostras cheguen á súa madurez. Vaya, protexían o seu cultivo de ser esquilmado. Por suposto, non podían pasar o rastro polo lodo, porque o arrincarían todo, tanto as ostras como os ovos de algúns peixes que desoban no leito mariño. Por iso pídenlle á Real Audiencia unha real provisión que protexa a ostreira dos pescadores. Moi protexida estaba. Entón, quen as recolle? Os servidores do conde ou os mareantes? Ui, estaba todo moi ben organizado, igual que agora coas licenzas de pesca. En serio? No século XVII? Sí, o alcalde maior de Cambados concedía en nome do conde licenza aos mareantes e demais persoas para sacar ostras da ostreira no momento en que estaban en sazón. E se tentaban zafarse de pagar a licenza? Porque tería un prezo, non? Claro que tiña un prezo. Os barcos con licenza debían entregar cada día de traballo 250 ostras desconchadas e cocidas ao alcalde maior. Caramba! Pois xa eran ostras. Podíanlle dar as pequenas e vender eles as grandes. Non. Todos os barcos con licenza debían volver ao porto para pagar a súa cota e o alcalde inspeccionábaos para que non truxesen os tronciños ou ostras pequenas, xa que debían quedar no mar para non estragar o cultivo. Chámame moito a atención ese cuidado do mar xa nese século. Pensaba que isto da ecoloxía era un invento moderno. Non é ecoloxía. É xestión de recursos e os recursos mariños ben coidados son unha enorme fonte de ingresos. Xa. E con que parte quedaba o mareante despois de pagar a súa cota de ostras? Con moita parte da pesca, xa que facían 3 partes, 2 para o barco e a terceira que entregaban ao alcalde maior para o conde, as 250 ostras cocidas que xa che comentei antes. Como ves,
se entregaban 250 ostras, os mareantes levaban 500, non era tan mal negocio. Pero, por que 250 ostras? Non entendo, por qué? Para que a condesa se enviase como agasallo ao seu esposo, destinado en Flandes. En Flandes? Ostras galegas en Flandes? Picas e ostras, pobres flamencos. E como acabou todo isto? Porque parece que os servidores do conde teñeno moi claro. Claro e cristalino. En 1623, o conde xa demostrara os seus dereitos ante a Real Chancillería de Valladolid, frente á reclamación presentada por Gonzalo Sarmiento Valladares, señor de Feciñáns. Este tribunal sentenciou que esta ostreira pertencía ao conde de Monterrey, así que a Real Audiencia pronúnciase exactamente igual. A ostreira é del, e será el quen dé a licenza para pescar nela. Xa, onde dis que podo atopar este documento? No arquivo do Reino de Galicia, dentro do fondo da Real Audiencia de Galicia, coa asignatura 25.747-10. Terei que leelo, paréceme moi interesante. Si que o é. E se miras o documento descubrirás como actuaban os furtivos do século XVII, igual que os de agora. En serio? Ui, sí. O furtivo de que se fala nesa sentenza de 1623, cando se sentiu descuberto polos homes do conde, remou como un tolo cara a xurisdicción de Feciñáns para que non o multasen. E como pasa agora cos fardos de cocaína, tirou toda a pesca ao mar. Todo por non pagar unha multa. Por non pagar unha multa e para que non lle queimasen a barca a próxima vez que o pillasen. Como agora, que che comisan a embarcación, pois sí que terei que leelo.